Uy, creo que as catro intervencións situaron moi ben o debate e o que lles pedimos e os temas que na miña intervención inicial expuxen como as cuestións que nos interesaba debater nesta mesa. Creo que agora o debate, demos casi unha hora máis ou menos escasa para o debate. Vou dar enseguida a palabra aos asistentes, simplemente aproveitando que estou aquí, o xestiono, vou mandar a min en primeiro lugar, e un pouco para reforzar o, bueno, cuestións que se falaron aquí, pero igual formuladas de outra maneira. Así que, quen queira falar, lle facilitamos o micro. Ola, bos día. Bueno, pois eu son de Amilsen Eólicos e quería facer dous apuntes e facer dúas preguntas. O primeiro apunte ao que comentaba Inés, a creación de emprego no rural, nós que vemos como se está a construir, afortunadamente agora está paralizado, o polígono eólico a Cibal, non vemos posible que a construción de polígonos eólicos vaya a fomentar de ninguna maneira emprego no rural. Por qué? Porque do orzamento de ese polígono eólico, 9 millóns de euros, 7 son adicados ás máquinas. Polo tanto, as máquinas non se van a construir nunca nas áreas rurais onde se van a implantar os polígonos eólicos en Galicia. Con sorte, virán de Ferrol, me decía ela, non creo que sea este o caso, ou do País Vasco ou de China no futuro. Logo, outra cousa, cando se está construindo, a maior parte do emprego é con maquinaria. Entón, non vai haber a ser posible tampouco que as empresas da zona vayan a comprar maquinaria para construir un polígono eólico cuxa construcción leva 6 meses, sino que son sempre as mesmas empresas constructoras as que van cambiando, as que van construindo todos os polígonos eólicos que se van desenvolvendo. Por outra parte, cando os polígonos eólicos están en fase de explotación, as empresas monitorizan eses polígonos desde as súas sedes. É o que así mesmo indica Norvento na súa páxina web. Monitorizan eso, polo tanto, tampouco crean emprego en ese momento. E o mantemento tampouco é un mantemento diario, polo tanto, teñen unha rede de traballadores que van polos polígonos eólicos engrasando ou facendo os mantementos que teñen que facer. Ou seja, que por aí non vai a vir o tema da creación de emprego. Logo falaba, o teu nome que non me acordo, y así, David, perdona, que non hai que hai descoordinación. Uf, eu ás veces hasta creo que hai demasiada coordinación. No caso da Cibal, demasiada coordinación entre o arqueólogo da obra e a Dirección Xeral de Patrimonio. Pero non para protexer o que ali apareceu, senón mesmo para o contrario. Ese é o problema. E logo as dúas cuestións que quería plantexar. Unha é, falamos todo o tempo de, falamos moito de enerxía eólica, pero nunca se fala de por que non poñelos en polígonos industriais, por exemplo. Porque eu, por exemplo, cando vou a Arteixo, vexo ali un aeroxerador no polígono industrial que supoño que abastece a fábricas de ali e que, polo tanto, xera enerxía no sitio onde se consume. Entón, aquí o que estamos falando, e mesmo se falou onte, de moitos proxectos que se queren instalar nos montes galegos, e recordemos, en todos e cada un dos montes galegos, porque non é o que pasa no Acibal é un desastre, pero que eu miro arredor e todos os montes teñen proxectos aprobados, entón, ou en vías de aprobación ou promovidos. Entón, bueno, como vai quedar Galicia xa sería un desastre, unha tea de araña de líneas de alta e todos os polígonos eólicos e todo reventado. Pero quero decir, se falamos de construir no sitio onde se produce, pois ao mellor tamén hai que darlle unha volta a eso. Se se poden poñer aeroxeradores de menor tamaño en polígonos industriais onde están as fábricas. E a outra pregunta que quería facer xa a Carlos Amoedo, e ao mellor tamén pode contestar, creo que estaba por aquí, Pérez Lema, a responsabilidade dos políticos e dos funcionarios, cal é esa responsabilidade cando asinan autorizacións que logo poden quedar anuladas? E tamén, que pasa con todos, falando de economía,
todos eses cartos que nos vai a costar que logo anulen eses polígonos que foron ou ben autorizados en contra do que, bueno, pasándose por alto os estudios de impacto ambiental e o que eses estudios decían, ou ben, como no caso da Cibal, por incumprimentos graves e flagrantes da condicionado da declaración de impacto ambiental. Moitas grazas. Bueno, é un tema tamén con unha certa complexidade técnica de saber en que momento hai unha responsabilidade patrimonial da administración cando un proxecto autorizado ou sin autorizar ou todavía sin autorizar pois é finalmente anulado pola xurisdición contencioso administrativa. Eu creo que aí pode haber efectivamente, alguna indemnización porque se acredite a existencia dun mal funcionamento da administración pública na tramitación dun expediente administrativo e se poda reclamar pois, unha indemnización de danos e prexuízos pola perda de oportunidade, polos gastos nos que incurriu unha empresa precisamente para tramitar unha autorización deste estilo. Pero, bueno, eu non son tampouco, non teño demasiada confianza en que haxa declaracións de responsabilidade patrimonial tan intensas como para desincentivar a administración a facer o que está facendo ou aos empresarios a non facelo. Despois, polo menos, isto polo que se refire á responsabilidade patrimonial da administración. Se ti me preguntas en que grado de responsabilidade incurren os técnicos ou as autoridades públicas que autorizan proxectos que logo son anulados, eu aí sí que vexo que vai ser moi difícil que se declare unha responsabilidade patrimonial personal desas autoridades ou deses funcionarios. Se me estás preguntando pola posible acción de regreso que recolle a lei 40 de 2015, a lei de sector público reguladora do réxime xurídico do sector público, aí se prevé a posibilidade de que poda haber unha responsabilidade personal de autoridades e funcionarios públicos, pero sempre que haxa unha negligencia grave no exercicio das súas funcións. E unha negligencia grave neste tema, pois, depende de cada expediente, de cada circunstancia fáctica concreta, pero é facilmente diluíble esa responsabilidade grave nese chapapote normativo político-administrativo que actualmente hai neste ramo en concreto da administración, ¿no? Aí creo que eso non vai ter moita capacidade disuasoria para cambiar as cousas. Probablemente teria algunha máis capacidade disuasoria se empezáramos a retomar algunha cousa que se houve máis alá atrás que as denuncias penais por espolio, no caso de Acibal, por exemplo, caso clásico, ¿no? Por circunstancias determinadas, se produce un espolio do patrimonio e se dá circunstancia de que os petróglifos son BIC por Ministerio da Lei. Por tanto, non é necesario que haxe unha declaración expresa da Xunta, un decreto de declaración, sino que están protegidos pola lei. Se se constata que hai unha actuación administrativa con informes facultativos de arqueólogos propios ou contratados que vulneran esa protección de vida que merece cada BIC, pois aí sí que se podría iniciar unha querella criminal por delito de espolio ao patrimonio histórico. De feito, creo que en Acibal houve algún intento ou algunha exploración da circunstancia, non sei en que clave se acabou resolvendo, pero bueno, é unha opción que está aí e que probablemente teña, como digo, máis poder disuasorio para que as cousas se fagan con máis rigor e con ese criterio intuitivo tanto do patrimonio como tamén do medio ambiente, ¿no? E tamén hai unha cuestión que me gustaría traer a colación ao fío desta pregunta, que é a escasa utilización que se fai dos principios de precaución ambiental e patrimonial e do principio de non regresión ambiental, que son principios que recoñecidos no ámbito da Unión Europea, malia ter un potencial de, de, de,
de aplicación a, para cubrir precisamente esa, ese legalismo que moitas veces che botan en cara os técnicos da administración, a pesar de ese potencial para cubrir eses ocos, non se está utilizando. E me parece que é unha perspectiva estratégica moi importante para os que estamos do lado da protección dos bens inmateriais, dos bens comuns, do patrimonio e ambiente, que son bens difusos, colectivos, que precisamente para a súa defensa o cadro legal que temos entre mans non é suficiente. Temos que tirar destes principios que son máis progresivos e que marcan a pauta de onde temos que ir se queremos realmente conservar no actual momento de colapso civilizatorio, de crise ambiental e tal, eses bens comuns. ¿No? Non nos estamos facendo e estamos cometendo un erro. E o problema é que hai moitos indicios que xa foron apuntados de que vamos ir a peor por culpa da barra libre que decretou a Unión Europea como consecuencia da guerra de Ucrania, de repotenciar o tema das renovables, e sabemos que eso está utilizándose aquí mal, incluso tamén polo Ministerio. E o Ministerio decretou un apagón tamén das avaliacións de impacto ambiental. É un erro estratégico gravísimo, que xustamente cando estamos pelexando por conservar e aumentar a tutela do medio ambiente, vayamos camiñando no sentido contrario por unha urxencia curtoplacista. A todo isto, a crise de Ucrania xa pasou, porque estuvemos tendo uns precios de enerxía nos últimos meses irrisorios. Pero, sin embargo, se prorrogaron as normas de impulso das renovables do regulamento do ano 2022 e se prorrogaron para que se continúen facendo eses despregues de enerxía renovable. ¿No? David, queres decir algo sobre o tema? O apuntamento tomo nota. Vale, alguna outra pregunta? Sí, Ana. Bueno, é simplemente unha reflexión. A raíz de todo o que estivemos escoitando hoxe onte, e o mellor Simón que está lá ao fondo me pode corrixir con respecto a isto que vou dicir. Eu o que vexo aquí, decía Teresa que non había modelo, creo que sí que hai modelo na implantación das renovables, que é exactamente o mesmo modelo na eólica que na solar, no conxunto do Estado, e creo que é un modelo que está diseñado pola industria, por unha industria que ten que deixar os combustibles fósiles, con ese modelo de grandes producións para aproveitar as economías de escala e que busca para promoción, o sea, para seguir con modelo de negocio, pues, modelos de implantación de renovables con macroproxectos precisamente para eso, para aproveitar as economías de escala e rendibilizar os investimentos. Para eso necesita a connivencia das administracións públicas e fai lobby para iso. E xa o vimos no seu momento, en épocas pretéritas, cando non podíamos instalar, por exemplo, aerogeneradores nas casas para autoconsumo, porque non podíamos verter o exceso de producción de enerxía á rede eléctrica. Non había permiso para iso. Por lo tanto, eu creo que sí que hai un modelo en marcha. E fronte a eso, por exemplo, Inés ofrecía outro tipo de modelo completamente diferente no diseño, non? Que eu creo que un modelo que sí existe no norte de Europa e que vai máis a producir cerca da demanda, máis ao autoconsumo, máis a... e con un mix energético muitísimo máis diversificado, non? Que creo que sería... que tería un menor impacto, penso eu. Non? Quizás sí que hai que pedir á administración que sexa máis coherente consigo mesma. É dicir, non pode ser que por unha parte este ofrecendo ese tipo de recomendacións a nivel de como aplicar os fondos de desenvolvemento rural e pola outra te este dicindo coa urxencia da guerra de Ucrania, que hai que potenciar a toda costa
o modelo eólico da industria. Evidentemente, eu creo que aí hai un lobby claro da industria. Clarísimo, ¿no? Entón, creo que sí, que reclamar máis coherencia, máis coordinación interna entre distintos departamentos e distintas escalas administrativas. Porque a industria fai o que fai. É dicir, a industria ten un modelo e o que precisa é maximizar o seu beneficio, evidentemente. Bueno, eu eran unhas reflexións que non sei se compartides ou non. Sí. Por alusións, e despois paso a palabra a Inés, se queres comentar algo sobre isto. Si eu non quixen decir que non existira un modelo, o que eu tratei de decir, non sei se me expliquei ben, é que non hai un modelo planificado que se someta a información e debate público que se avalíe desde o punto de vista ambiental, estratégico, económico, social. É dicir, é un modelo que se fai a partir das decisións do lobby da industria, onde se definen o modelo, nos abstraemos das actuacións concretas que se están executando, o modelo, pero non hai un modelo planificado que se poida debatir, que se poida avaliar e sobre o que teñamos participación social. Eso é o que eu quería decir. Evidentemente hai un modelo, por eso estamos aquí hoxe discutindo do modelo enerxético. Inés. Eu, sen ser experta no tema, pero na miña opinión, eu creo que ese outro modelo que propoñíamos máis descentralizado, que é a conclusión de moitos estudos e documentos oficiais e a onde debería ir ese modelo enerxético, non é que non se queira impulsar, senón que é máis difícil implementálo. Como ti dixeches, o normal, a inercia nos leva a convertir o modelo cambiando a fonte de enerxía. Sen embargo, este é un modelo moi distinto que exixe unha complexidade moito maior e poñer en marcha novos mecanismos que ata agora non existían. E eu creo que iso é a causa de que todavía sexa máis escaso e eu penso tamén que aquí levamos un pouco de retraso con respecto ao que está sucedendo en outros países europeos, como vimos nesas boas prácticas que recomendaba o Tribunal de Contas. Pero, bueno, para iso estamos dende o ámbito académico, non? Para facer propostas de hacia onde debemos ir e que o que se pode mellorar e o que se pode facer. Eu volvo a reiterar que eu creo que esa lei de recursos naturais, a abreviatura, vai neste sentido e vai en facer máis partícipes as comunidades locais destes proxectos. Aproveito para responder a intervención anterior. Eu non é que o diga eu, que os documentos, os estudios técnicos din que sí que é posible aproveitar esta oportunidade, que estas enerxías redunden un maior emprego e moitos máis beneficios. Creo que temos que traballar entre todos, dende a academia, dende un maior impulso por parte da administración para conseguir un novo modelo que é máis difícil e máis complexo. ¿Alguien quiere intervir? Hay tres palabras. Vamos desde tres voces al profesor. Bueno, a miña pregunta o reflexión en relación con a intervención de Moedo, que me pareceu moi interesante porque definiu un pouco o marco xeral onde nos estamos movendo, que é o capitalismo liberal, agresivo, etc., que existe hoxe. Non? Eu estou totalmente de acordo, personalmente, non? Na crítica ao capitalismo e procuro que na miña vida particular non coincidir con eso. Pero eu coido que unha cosa é eso, é outra a historia económica realmente de Galicia. Sí. Non? A historia económica de Galicia habría que matizar un pouco máis os tipos de... vou poñer só tres exemplos que son, creo que son importantes. A industria de Sargadelos non a actual, sino a de Ibáñez. É unha industria capitalista. Sí. Claramente, todos a definen como tal. Que foi botada abaixo pola conxunción do caciquismo local, vamos chamar de dos cregos e os propietarios, os pequenos propietarios, non? O sea, todos estamos en contra, digamos, do que foi ese desastre económico, sempre se falou así, non? De Galicia, de un tipo determinado de capitalismo, non? Outro exemplo de capitalismo é o tren.
O tren. Desde a mitad do 19, desde Curros Enríquez a todos os intelectuais galegos da época, hai unha defensa total e cerrada do tren. E claramente o tren é un proxecto capitalista, non? En ese sentido. Despois, podo falar da repoblación forestal, non? A repoblación forestal, que tamén ten no fondo un aliciente capitalista, aunque depois hai moitos aspectos de tipo, vamos chamar, de economía local, naceu no ano 1935 coa lei de repoblación forestal. Curiosamente, se volveu a retomar despois do franquismo, no 40 e pico. E cando un analiza as dúas leis, deixando a beira o preámbulo que ten os peaxes ideolóxicos que lle corresponde a cada época, non? O que atopa é que técnicamente son casi idénticas. Cal é a razón de que os técnicos forestais foron os mesmos? E, polo tanto, hai unha, digamos, unha superestrutura técnica sobre a política que está incidindo nos factores técnicos que estaban aí, non? Son matices que estou introducindo para ver que toda esta cuestión habería que, de alguma maneira, analizarla con un pouco de detalle a nivel máis local, non? Terceira e última, xa non vou querer cansar, podía poñar alguma máis, digamos, chamarlle a política hidráulica, non? Sí. Que se iniciou nos anos 50, e que tamén tiña un consenso, salvo, claro, nas pequenas zonas onde, que non eran pequenas e que tiñan todo o seu os dereitos a que protestaban, como era o caso do Porto Marín, pero a nivel da interioritalidade galega daquel momento, estaba totalmente aceptada. Só poño un exemplo, Valentín Paz Andrade, non? Unha personalidade que todos aceptamos como paradigmática na visión económica e na compromiso moral de Galicia. No seu libro Galicia como tarea, hai unha defensa cerrada do que é a política hidráulica, incluso define o capítulo onde a trata Galicia no meridiano de enerxía, non? Por tanto, eu coido, vou facer dúas preguntas a máis. Unha túa, esta, non? Que o capitalismo, evidentemente, é un problemón donde estamos todos metidos e é moi difícil sair dele, non? Entón, quizás habería que matizar. Non digo que hai un capitalismo bobo e un malo que tamén entraría nunha dicotomía que tampouco me gusta moito, pero que hai que matizar moito, moito algunhas definicións e algunhas... Eu iría máis na liña que falaba o teu compañeiro do patrimonio, de que dentro do que se a filosofía, vamos a chamarlle ambiental neste momento, contra o antropocentrismo e o biocentrismo, os hispanoamericanos na actualidade están defendendo o pragmatismo ambiental como ideoloxía a defender e a levar á práctica, que fuxe moito das grandes, vamos chamarlle, dos grandes relatos ideolóxicos que están no fondo desa contraposición entre antropocentrismo e biocentrismo, non? Ben, esa sería a pregunta para ti. Para non cansar moito o auditorio, vou facer a pregunta que lle vou a dirixir a defensora, vamos, a representante de ADEGA, non? Nunha cuestión que é a ampliación da rede Natura ou que son espacios protegidos en conxunto en Galicia que chegan a un 20% máis ou menos, non? O conxunto de todo, a biosfera e todo eso, non? A ampliación da rede Natura é posible, é necesaria, probablemente, habría que entrar no detalle de como habría que facela, pero eu só vou a dúas cuestións. Unha, que xa mencionei onte, colléndolle a palabra a Edelmiro López Iglesias, non? Calquer uso que se faga do territorio galego ou do monte, hai que pagalo, hai que remuneralo. E que eu saiba, os sistemas de remuneración de pérdida de determinados usos pola protección ambiental que teñen todos esos, non se fai, ou se fai moi mal. E, polo tanto, eu coido que, ao mesmo tempo que estamos pedindo que os parques eólicos, de alguma maneira, revertan economicamente e hai que remunerar realmente aos propietarios, tamén habería que remunerar e compensar economicamente a aqueles que se lles sustrae determinados usos pola dedicación ambiental, non? E a última cuestión, tamén relacionada con isto, da mesma maneira que se lle pide aos parques eólicos que fomenten a participación da xente que se vai a ser afectada, que eu saiba, todos os grandes espacios protegidos se fixeron de unha maneira asimétrica, é dicir, sin contar cos veciños, de alguma maneira. En moitos casos, incluso, contra os intereses dos veciños. Por que non se pon o mesmo énfase que estamos ponendo agora na participación da xente que vai a recibir eso, na participación daqueles que poden verse afectados pola ampliación da rede Natura?
Sí, podemos facer unha ronda. Xos Antón, Xavier ao fondo e Rebeca. Para que se contestamos agora, xa notamos todo. Sí. Sí, no, moi interesante, eu creo que achega agora do profesor de Fierras, porque efectivamente na ampliación, bueno, isto é algo tan esencial, ¿no? Na ampliación da rede Natura, non? Bueno, como a cuestión de cando se fixeron pois, as áreas protegidas, non? Como as fragas do Eume, non? É dicir, levar o principio de participación, os principios de consenso tamén a esta definición, pero que eu creo que a cuestión da ampliación da rede Natura conecta cunha cuestión que eu creo que é un pouco o seto da miña pregunta ao profesor Amoedo, non? Que na normativa europea, non, se nos establece unha especie de barra libre, pero é para repotenciación, realmente, porque para novos parques hai que seguir cumplindo unha avaliación ambiental, non? Que non existe en Galicia. O que pasa é que Galicia fotocopia esa norma na Lei de Medidas Fiscais e Administrativas, non, que entra en vigor o 1 de xaneiro de 24, e o paralelismo entre a normativa europea e a galega parece absoluto, pero falta ese elemento, que temos un territorio donde non hai áreas previamente avaliadas, non? No que exista o regulamento europeo, non? Bueno, eu creo que isto, como entrou en vigor un diseño do 24, polo de agora, hai outras cousas de que se preocupar, porque como se instalen os parques eólicos que están paralizados, eu creo que é prácticamente imposible que se poida dar novos parques a partir do 1 de xaneiro do 24, pois con esta dinámica, non? Pois co parón que vai haber, temos en conta ademais no horizonte judicial temos 2 anos ou 2 anos e pico para que se resolva esa cuestión prejudicial, non? No Tribunal de Justicia da Unión Europea, e probablemente outros 2 anos ou 2 anos e pico ata que o Tribunal Supremo poida pronunciarse definitivamente sobre as sentencias que se dicten, e mentre tanto paralizados todos estes parques, que eu calculo que serán 60 probablemente, ou acabar o ano. Andan por aí, sí. Estamos en 42, 43, deben ser 60. Entón, o xeito da miña pregunta é que crees, Carlos, que son a modificación da lei de eólica, non, no sentido da lei 8/2009, no sentido de establecer esas áreas, non, onde se poden colocar parques eólicos, non, e a modificación da lei do sector eléctrico estatal para poder ir a un sistema concesional, non, errachar o sistema actual de autorizacións, que eu creo que son os dous puntos así, mas porque se non é un sistema concesional, non? É moi difícil a participación do territorio, a participación económica dos asentes, e ter en conta factores que non son puramente os ambientais, non? De cara ao que é o que rese o sistema de autorización. Tamén preguntaríache polo tema do recurso vento, que é a teoría de Carlos Eimerich, non? De si crees posible, por unha lei do Parlamento de Galicia, que o vento se xa declarado fundamental de acordo co artigo 131 da Constitución. Dominio público. No, bueno, recurso esencial. Recollemos as outras preguntas e despois, como tomo nota, vou repartir. No. Xavier? Sí, por días. Estou en todas as intervencións, pero teño que mencionar, como acaba de mencionar Joan, que o que máis me gustou foi a intervención do profesor Díaz Fierros agora, ao final, que é un prazer poderlo escoitar nesta casa coa profundidade de pensamento que nos acaba de pôr arriba da mesa, con esa perspectiva histórica de como foi o capitalismo no noso pequeno país. Non? Gracias por esa reflexión. Ben, eu quero dicir que non comprendín, Inés, por que afirmas que a dispersión favorece o autoconsumo partindo do punto que estamos todos de acordo en que as enerxías renovables son unha oportunidade para o medio rural, ¿no? Eu creo que tal como está definido o autoconsumo individual non favorece ni no perxudica a dispersión, creo. Outra cosa é o autoconsumo colectivo, e o autoconsumo colectivo está perxudicado pola dispersión, porque o autoconsumo colectivo requiere un número mínimo de usuarios en moitas aldeas pequenas non os hai, ¿no? Se queremos falar de autoconsumo colectivo. Gustoume moito a túa intervención, pero eu
en Galicia tamén hai algunhas experiencias de redes de calor, ¿no? Por exemplo, Silleda ten unha rede de calor, Pontareas ten unha rede de calor, o GDR Condado de Paradanta incluiu na súa estrategia a enerxía, o GDR de Muros Noia coido que tamén, pero é verdade, como dís, que é necesario avanzar moito máis e pôr a política que conflúa a política enerxética e a política rural ou a política agraria, ¿no? Que ese informe que tú nomeas o di claramente, e creo que é unha eiva que ten a Comunidade Autónoma de Galicia e moitas outras comunidades autónomas, e que vos sería de definir obxectivos transversais que superen o ámbito sectorial, que non sexan só políticas agrarias ou só políticas enerxéticas, senón que teñan ese carácter máis sectorial. Eu cando escoitei, que xa non me prevezco escoito, que gastastes ou ides, bueno, perdón, que a GADER puxe 1 millón de euros para definir un modelo de comunidade enerxética en Galicia, sempre digo, se me poñen os dentes super largos, digo, pois, joder, 1 millón de euros, que mogollón de pasta para definir un modelo que eu non sei, que descoñezo a contratación pública que estás, que fixestes ou que fixeron, non? Pero pareceme un mogollón de diñeiro que se podrían se podrían instalar 30 comunidades energéticas ou 40 comunidades energéticas pequenas con ese 1 millón de euros, porque o modelo de 18 EU con un contrato menor de 15.000 euros. Eu fixeno por 6.000, que te parece? Pero por aí anda. Ben, gustoume moito e xa vou anotar, Carlos, isto do a nosa tradición do capitalismo da Silveira, non? Que o anoto e teño que explorar e tratar de definir isto un pouco máis, porque efectivamente, un pouco conectando co que decía o profesor Díaz Cierros agora, non? Pero fixeches unha reflexión que me deixou preocupado e xa estuve un pouco averiguando o tema da agora está moi de moda falar da lawfare, non? Non imos falar aquí da lawfare, que non é o momento, pero podemos utilizar outra expresión que sea a lawfake, non? Que sí que ten que ver con isto, non? Pero creo que, a pesar de que a Xunta cambiou a industria para a de consellería, industria segue sendo unha atribución dunha sección determinada do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, non? Por lo tanto, que isto non... pois quizáis non produza esa modificación. Pero sí que temos outros exemplos de lawfare no ámbito das... perdón, de lawfake no ámbito das renovables, non? Por exemplo, a sentenza de esas dónigas do Tribunal Superior de Justicia de Galicia é firme. A sentenza de Oribio é firme. É firme, sí. E ata onde eu sei, Norvento, que a nomeaba a compañera antes, segue a producir enerxía en esas dónigas, non? Bueno, xa, pero... Pero tivemos que presentarnos nos porque os que conseguiron a sentenza non quixeron acreditar. Entón, nos, outros terceiros, conseguimos acreditar que éramos interesados para exixir que se cumpriera a sentenza. En este momento está pendente de resolver. O tema da lawfake tamén aparece que a cuestión dos 15 días, non? Da reducción dos 15 días de exposición pública, sí. Que pasou aquí, e aquí asistimos a varios espectáculos, eu creo que bochornosos, non? Que parques eólicos que tuveron que ser expostos dúas veces por temor a que esa reducción inicial dos 15 días os perxudicase na súa tramitación, non? No que acaba de decir, no que ti dixeches e no que acaba de decir agora Xoán, creo que él debe ter razón, porque é unha persona moi informada, pero teño que decir que na zona de Oribio, e agora non recordo o nome dos parques, acaba de salir publicado no BOE a proposta de dos parques eólicos en tramitación polo Ministerio, onde non hai estudo de impacto ambiental, senón que hai informe de afeccións ambientais. De acordo? Entón, ben. Por último, quero decir que sinto moito escoitarlle a miña apreciada secretaria de ADEGA, a Belén, que senten o abandono das universidades, non? É triste escoitar isto, pero seguramente ten razón, non? Ten razón. Pero antes disto, perdón, acabamos de esquecer agora, antes de decir isto tamén quero decir outra cousa previa. O dos técnicos, non? Dicía o profesor Díaz Cierros que os técnicos
Os técnicos, eu entendínlle que a política determina o comportamento dos técnicos, non? E non ao revés. Fixaivos, Xoano decía agora, bueno, non, creo que non se dixo aquí, nos últimos 2 anos hai casi 40 declaracións ambientais desfavorables para parques eólicos, casi 40, máis ou menos, de acordo? Nos temos calculadas. Desde 1995, decreto 205 do eólico, ata o ano 2023 só houbo unha declaración ambiental negativa, a pesar de haber 1500 megavatios instalados en zona de rede Natura, e a pesar de que no parque eólico Álave, nos dous Álaves, hai un informe técnico da Consellería de Medio Ambiente que nos temos e que está disponible, que dicía que ambientalmente non era adecuado. Os técnicos dicían unha cousa, pero os políticos fixeron outra, que foi darlle para adiante a ese parque eólico, non? Entón, aquí, non sei, este debate entre o técnico e o político, deberíamos reflexionar un pouco sobre isto, non? Agora, co de Altri, o presidente da Xunta acaba de dicir, nosotros haremos caso a lo que digan os técnicos, non? Isto, a mí, realmente, pois non me parece moi serio, non? Sendo consciente de que é necesario traer ese contraste técnico, pero por enriba da técnica están as políticas, unha política ambiental, unha política de desenvolvemento rural, etc., non? Bueno, volvo ao do abandono das universidades. Aquí hai compañeros e compañeras da Universidade de Santiago, da Universidade da Coruña, e outros da Universidade de Vigo. Sen dúbida que temos responsabilidades sobre isto. Polo menos hai 2 centros de ciencias sociais e humanas, un de ciencias sociais especificamente, que é ECOBAS, outro que é de ciencias sociais e humanas, que é o CISPAC. Por lo menos, estou seguro que tamén ECOBAS, estamos abertos a calquera iniciativa na que podamos contribuir para traer información e transparencia, nada máis que a isto, non? Especificamente, quero dicir que nos, desde o Observatorio Eólico de Galicia, que é a Universidade de Vigo, co apoio da Fundación Juana de Vega, da Fundación Isla Couto e agora da Fundación Paideia Galiza, levamos moitos anos achegando información gratuitamente ás comunidades locais, non? Xa sei que isto non corrixiu nada, pero, bueno, pois estamos aí para isto, non? Entón, se calquera que nos chame, vamos a ir a facer. Somos economistas e sociólogos, non somos tecnólogos, nin biólogos, nin arqueólogos, pero, bueno, algo podemos decir ao respecto e pode ser útil. Grazas. Rebeca? Ben, intentaré ser moi breve, porque senón non vamos a ter debate. E saíron moitísimas cousas. Eu gustaríame facer unha lectura un pouco máis ampla, non? Un pouco pensando tamén na mesa de conclusións que teremos despois pola tarde. Pero, si empezar polo último que acaba de comentar, precisamente de Xavier Simón, e no que efectivamente... Eu creo que estou totalmente de acordo, hai universidades, hai persoas que forman parte de centros de investigación, etc., que están achegando investigacións e datos, pero para min falta algo que é moi importante, que é un posicionamento político, ¿no? No sentido de, isto é un problema, saiu onte, saiu hoxe, é un problema que nos afecta a presente e a futuro, e no que temos que tomar posicionamento político, no sentido máis aristotélico da palabra, ¿no? Entón, eu creo que tal vez faledes un pouco desa parte, non sei, un pouco pensando nos informes que levamos feitos do Consello, ¿no? Pero sí que é certo que tamén hai institucións que fan achegas precisamente a contribuir a solucionar o problema. Isto que estamos celebrando estes días ten que ver con iso, ou parte das mesas do Foro de Patrimonio e Sociedade que comentou pola mañá Carlos, tamén teñen que ver con iso, non?
Eu simplemente quería apuntar dos cousas que me parecen moi importantes. Carlos Amoedo falaba pola mañá da problemática que temos en relación a cando se saca unha lei, a partir de aí moitas leis sectoriais que modifican esa lei, pero para min hai outro problema que non comentaste, si que é fundamental, e é a contradicción que temos entre leis, sobre todo naquilo que é a protección ambiental e na protección patrimonial. O mesmo tempo que con unha lei estamos dicindo que o patrimonio cultural é un elemento a proteger en Galicia e o patrimonio natural tamén, que somos unha comunidade autónoma que saca unha lei das primeiras que en España de paisaxe cultural no ano 2008, recén asinado, ratificado o Convenio Europeo da Paisaxe, e sin embargo, ao mesmo tempo, estamos facendo unha política que non ten en conta a complexidade de unha intervención tan masiva. Os salientáchelo varios de vos na mesa, non? Falta unha estrategia global, falta un plan eólico e falta, por suposto, todo o que é a estrategia de desenvolvemento ambiental, etcétera. Entón, un dos primeiros aspectos que temos que facer é definirnos, non só a través das leis, non? Pero definirnos. Sí. E outra cuestión importantísima, eu tamén concordo, o profesor Díaz Fierros trouxo no onte, no final do debate da mañá, tamén agora mesmo, que é a cuestión de como implicamos a sociedade en todo isto. Eu concordo con que decía con respecto á Rede Natura, mas a cuestión é global, é dicir, non Galicia, non, bueno, Galicia e o Estado español non conta con a sociedade absolutamente para ninguna das decisións que afectan tanto a nosa actividade socioeconómica e cultural presente como a do futuro. Non foi así na cuestión da enerxía hidráulica, non foi así na cuestión do gasoduto, non foi así na cuestión dos eólicos e non será así agora nas balsas para recuperar, ¿no?, outra vez toda esa enerxía. Entón, temos un problema gordísimo que estamos en Europa sin querer estarlo, ou que nos dictan unha serie de recomendacións, leis, convenios, etcétera, que despois non cumplimos. En Europa, no ano 2014, temos unha cousa que se chama governanza participativa e que implica que na toma de decisións todos os axentes teñan que formar parte dela, incluída a sociedade, e seguimos sin facelo. Entón, é un problema xeral, e volvo a lanzar a mesma pregunta que la cei onte pola mañá. Por que non interesa que a sociedade estea, ou as comunidades, nesta toma de decisións, e como podemos solucionar isto, non? E por último, e é unha pregunta que, se queredes, contestades, e se non, non, evidentemente, tamén quedou claro onte e hoxe que é necesario un novo modelo enerxético, é necesario unha planificación e ordenación do territorio, é necesario definir que queremos ser no futuro. A pregunta é, estamos dispostos, e hai tamén o apoio e a colaboración con as academias, a administración, etcétera, ou estades dispostos a liderar unha iniciativa para definir un novo modelo enerxético na que haxa unha colaboración, é dicir, haxa unha proposta participativa que conte ou que parta das comunidades e conte co resto dos axentes e non soamente se leve aquí ou se presente aquí a quen toma a decisión, que son as administracións, sino tamén o Estado español? Pues creo que tes a maioría de respostas. A ver se me lembro de todas, porque a verdade é que xa me dixastes tan reflexivo coas vosas preguntas que vai ser difícil que toque todo. O que comentaba o profesor Díaz Fierros, teño que tranquilizalo que non son un capitalista, un anticapitalista esquemático, sino que, bueno, simplemente me puxen un pouco punky expresamente por ser provocador e por facer referencia a unha realidade que obviamente
podemos matizar moitísimo e someter a moitas acotacións, ¿no? Pero sí que me parece importante facer un pouco de visión histórica para reflexionar de onde veñen as dinámicas capitalistas. Seis minutos para reflexión histórica. De onde veñen as dinámicas e de onde veñen os capitais que se están tratando de poñer en valor neste momento no sector enerxético. E eses capitais veñen de onde veñen, ¿no? Entonces, bueno, pois a mí me parece que é inevitable, se queremos facer as cousas mínimamente ben, pois polo menos ser conscientes de que eses capitais teñen unha potencia de influencia política e social superior ao que teñen as comunidades locais e ao movimento ecoloxista e asociativo veciñal, ¿no? Porque teñen unha capacidade de captura do regulador inmensa e acreditada durante moitos anos. Por poñer un único exemplo, que ademais trae unha cuestión que tamén me interesa poñer encima da mesa, que é o tema da revolución ou do cambio de paradigma cara a democratización enerxética que supoñen o autoconsumo, autoconsumo individual e o autoconsumo colectivo, non? Que durante anos foi ralentizado adrede polo goberno de Mariano Rajoy. A partir do ano 2012-2018 se volve a iniciar un escenario regulatorio máis favorable ao autoconsumo fotovoltaico e a partir de aí pues, comezan xa novas figuras a partir de novas decisións da Unión Europea de estímulo das comunidades enerxéticas cidadás e locais, ¿no? E non por casualidade o goberno galego non é capaz de desenvolver non quere desenvolver un escenario regulatorio favorable a estas comunidades enerxéticas locais porque supoñen un modelo que vai contra ese modelo industrial cuxo mellor exemplo é o eólico, onde están apalancados os capitais de sempre tratando de obter unha rentabilidade elevada das súas inversións. E non hai interese político en despexar as moitas dúbidas que hai sobre como montar as comunidades enerxéticas locais. Estou mirando para Xavier porque me consta que, ademais, é un dos grandes en referentes á hora de orientar e asesorar neste novo paradigma de autoconsumo cidadán, ¿no? A mí pareceme un testemunho moi claro que este proxecto de lei de beneficios económicos e sociais que se está tramitando no Parlamento só contemple un único desenvolvemento legal do autoconsumo colectivo e é o que favorece aos parques empresariais. Non hai ninguna outra mención a comunidades enerxéticas locais de ámbito rural ni nada por estilo, porque eso políticamente non interesa, porque o lobby que lle interesa é, bueno, pois efectivamente o aproveitamento eólico en Punta Langosteira para Inditex, para non sei que ese tipo de, o tema de Alcoa, é dicir, de establecer aproveitamentos enerxéticos destinados a grandes empresas intensivas en enerxía, que é onde realmente pois está a capacidade de movilización, ¿no? E contra iso é contra o que hai que loitar, porque se realmente queremos revertir moitos dos efectos perversos que van vindo cara a nós por todo este boom eólico, pois temos que baternos o cobre por outro, polo cambio de modelo, porque obviamente non vamos a sair da noite para o día do capitalismo. Hai que trascender o capitalismo, pero hai que trascenderlo coas ferramentas que temos aquí agora. A nosa responsabilidade histórica é precisamente sermos o suficientemente inteligentes como para detectar cal é ese horizonte distinto de saída e impuxar con unha mínima coordinación para que todos rememos, todas as forzas que non estamos de acordo con esa tradición maldita, pois vayamos saindo de aí, non? Unha pequena crítica tamén á túa crítica de que non contades coas universidades, salvando as honrosas excepcións que todos coñecemos, efectivamente pode haber unha infraparticipación das universidades, pero tamén pode ser porque ninguén nos pide nada. Sabes? Porque, bueno, a mí me parece moi ben que vaya desde ramistas por aí a pedir cartos, a facer crowdfunding, non, polas parroquias para financiar aí a loita contra el capital e tal, non sei que, pero eu que fun tamén presidente de comisión de festas, coño, resulta que recaudades cartos e despois, en vez de traerme a panorama, traedesme un dúo. No, porque ao final eu estou vendo que as asociacións ecoloxistas están tirando pola justiza gratuita para defender os pleitos diante do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, e iso é malo. Iso é malo porque ao final a justiza gratuita, ben sabedes que está moi mal pagada.
E ao final estades lle dando a un profesional que está moi pouco motivado por traballar por 300 euros que lle van pagar por un pleito. Entonces, eu tamén creo que as universidades tamén podemos facer algo deso. Tamén podemos botar unha man nos asesoramentos. Vale. E pareceme que, ademais, unha boa estrategia xurídica ten que estar respaldada por vos profesionais. Como dicía o meu avó, a bolsa do miserable dúas veces se abre. Cando queres aforrar nunha cousa, ao final é contraproducente. E despois chegan solicitudes de medidas cautelares que van collidas con pinzas, que realmente non hai por onde collelas. Porque... Cuidado, non é o caso da... No, non estou falando de Adega, obviamente, pero sí que é unha reflexión que, aproveitando por tirando deste fío, que tamén me interesaba facer aquí, porque creo que un poquinho máis de cuidado nestas cosas pues, nos pode lucir máis o resultado despois no Tribunal Superior de Justiza. ¿No? Divertido, moi técnico, pero vámoslo deixar para outro momento, porque senón... No, deixámoslo para... O tema das competencias vai cambiar de... A redistribución de competencias vai cambiar de sala ou non, ou vai supoñer ese cambio. E a cuestión da posición técnico-político, que me parece interesante e que podemos falar de iso pola tarde, e algunha outra cousa máis, pero creo que non temos tempo, e como pola tarde temos unha mesa con todos os participantes na xornada de onte e na xornada de hoxe para tratar de elaborar un documento que facer público como resumo ou conclusións de esta xornada, pois as cuestións que quedaron aquí pendentes... Sí, sí, perdona. Sí. No, é que, efectivamente, creo que é moi injusta a hora de xeneralizar. O que me refería non era precisamente pois, ao Observatorio Eólico de Galicia ou ao Consello da Cultura, é dicir... Evidentemente, hai institucións e hai persoas, porque ás veces temos que contar con persoas, non con institucións, axudándonos en todo isto. Non? É dicir, sería moi injusto dicir que non hai participación académica ou de investigadores, científicos detrás disto e axudando. Eu referíame máis ben ao que comentaba a compañeira, non? Dun posicionamento institucional claro, en contra deste modelo. Non? Alegrámonos moito, eu xa o dixen, de que haxa agora estes foros de debate e que parece que comezan a proliferar, non? Que é algo que debíamos xa ter feito pois, hai 3 anos, cando comezou todo isto. Estamos convencidos de que, ao final, pois, haberá un pronunciamento institucional das universidades. Non? Pero, despois, en canto a que non pedimos, nos pedimos... Pedimos máis ás veces do que deberamos, non? Pero tamén ten que haber un compromiso, penso, unha responsabilidade tamén no que é o sector académico de tomar iniciativa de por sí, de oficio, por decirlo de alguma maneira, en comprometerse a, bueno, pois, poñer o seu grau de área en todo isto, non? E é o que me refería eu cando se votaba en falta, pois, esa actitude. Básicamente era un pouco eso. O tema é moi complicado, porque dentro da academia non todos temos a mesma idea, ou o mesmo modelo energético na cabeza, ou o mesmo modelo de avaliación ambiental. Entón, atopar un posicionamento único de unha institución é complicado, non? Este tipo de foros, bueno, pues a realización de dinámicas como
o Foro Patrimonio e Sociedade, por decir algún, ou foros de debate que se desenvolven desde determinadas institucións, teñen que levar precisamente a partir dun análise e dos datos establecer conclusións, non? Uh-huh. E é aí onde tedes que, eu creo que tirar tamén. Uh-huh. Ademais de contar, como decía Carlos Amoedo ou Xavier Simón, ese refrán, na virtude de pedir está de non dar. No vice de pedir está a virtude de non dar, non? Pois é. Eu tamén moi rapidamente dicirlle a Belén que hai que ter moito cuidado con venirnos arriba coas declaracións institucionais das universidades, porque sabedes que con motivo do proceso soberanista catalán, o Tribunal Supremo sentou unha doutrina en contra dos pronunciamentos políticos das universidades. Entón, a mí xa estou temendo que en calquer momento nos veñan a... Porque nós tamén estamos, do punto de vista institucional, apoyando o tema da causa palestina, o xenocidio de Gaza. En algún momento, aínda nos poden tirar das orellas. Entón, hai que ter cuidado cos posicionamentos globais, non? Porque se cada institución arrisca moito facendo iso, que ademais é moi difícil poñer a todo mundo de acordo dentro da casa, por outra circunstancia, de que o sistema universitario está preparado para que todo mundo caia nun atroz individualismo académico e se dedique solo a lo suyo, vale? E que cada vez hai menos excedente de interés por parte do profesorado universitario medio de dedicarse a cousas de militancia, de compromiso social ou de responsabilidade social. Temos que pérdida para o caso Prestige. Son economistas e profesora na Facultade de Economía. Estou totalmente en contra dos posicionamentos políticos da universidade en casos ambientais, en casos sociais. O que temos que facer é posicionamentos científicos, académicos e motivados. Pero tamén, para baixar na liberdade de expresión, no século XXI, que afortunadamente podemos exercer, eu non estou a favor dos posicionamentos políticos per se. Eu estou a favor de posicionamentos científico-técnicos moi ben motivados e referenciados. Claro. Moi ben. Como vos decía, temos que pechar a xornada. Os relatores están convocados esta tarde para tratar de elaborar este documento de síntese e de conclusións, e se calquera dos asistentes pues, considera que nos pode achegar alguna consideración ou algún comentario ou alguna outra pregunta que teñamos en conta na redacción dese documento, poden enviárnosla e terémola en consideración. Moitísimas grazas a todos por asistir, aos relatores de hoxe, da mesa de onte, aos dous relatores da mañá. Creo que foron as xornadas moi interesantes e esperemos que o documento que recolle as conclusións tamén sexa do mesmo nivel. Venga, moitas grazas e boa tarde.